diferentes híbridas ou tratadas, manipuladas, melloradas pola agroindustria, co cal outra dependencia importantísima, pasar de abandonar o que eran as nosas variedades locales, o que eran as nosas sementes e as nosas cousas que non nos costaban tanto diñeiro, a depender de industrias de químicas que poñían a semente, pero tamén poñían os abonos e, bueno, así unha larga cadea. E ao final, pois, acabaron poñéndolle o precio ao producto que vendíamos e ao final, pois, acabamos nunha situación que é un pouquiño a que estamos vivindo agora, non? De gran dependencia das empresas e metidos de cheo nun modo de producir donde usamos moitísimos abonos químicos, donde usamos herbicidas, donde usamos pesticidas, ademais co agravante de que non temos absolutamente ninguna formación ni ninguna conciencia de que ese cambio tan profundo que se deu no modo de producir trae consigo perigos non só para os que comemos, porque nós tamén comemos, é dicir, para o conxunto da ciudadanía que comemos eso que producimos, senón tamén para nós mesmos e para nós mesmas no día a día, que pasamos a manexar unha cantidad de produtos impresionantes, nocivos para a saúde, e que non temos ninguna conciencia de que son nocivos. E é moi gráfico ver como os nosos avós, polo menos os avós da xente da miña xeneración, que xa teñase algúns anos, pois remexían o sulfato de cobre camán, que ao mellor aquilo non era moi, digamos, moi saudável, pero desde logo comparado con remexeros o que trae o sulfato de cobre camán e que o seguimos facendo, moitos e moitas de nós, porque non temos conciencia de adonde nos levou este cambio da agricultura, non? Entón, bueno, xa foi, digamos, unha primeira conciencia que tomamos a nivel colectivo, no debate sindical, bueno, de ver onde se nos estaba metendo, non? Bueno, ao mesmo tempo que estábamos vendo como cada vez tiñamos que producir máis, cada vez cobrábamos menos, cada vez tiñamos menos renta, nos encontramos nos nosos debates con outros labregos e labregas do mundo que había un problema gravísimo en canto a alimentación. E nos empezamos a considerar que a alimentación era un dereito humano básico de toda a sociedade. E a alimentación non só en cantidad, porque, bueno, cando falamos de fame ou cando falamos de problemas alimentarios, solemos asociálo únicamente con sitios onde falta alimentación, non? Para nós a alimentación é un dereito humano básico, pero que ten que abordar tres cuestións. Primeiro, temos que dispoñer de alimentos, temos que ter o dereito a dispoñer de alimentos en cantidade suficiente. En segundo lugar, eses alimentos teñen que ser sanos e seguros. Non podemos permitirnos que se nos este ofrecendo todos os días unhos alimentos cargados de residuos que ao final están xenerando problemas de saúde moi graves. Aquí tuvemos a experiencia das vacas tolas, foi dramática para os labregos e labregas, foi estresante a nivel social, polo menos moita xente colleu conciencia e ademais tuvo un estrés moi forte porque empezou a ter noción de que pasaba ca alimentación, que era o que estábamos levando a casa. E a cuestión da nutritividade dos alimentos tamén é un tema que está moi condicionado por todas as prácticas da agricultura industrial, desde o que usamos para producir hasta, bueno, as cámaras e os largos procesos que, e o largo tempo que pasa desde que se recolle un producto hasta que se leva, hasta que se come, non? E víamos que ese era outro problema que tiñamos que abordar e que había que buscar a solución, non? E, por outro lado, tamén nos encontramos con que o avance das políticas neoliberais que se concretaban en todo isto que estou falando, que estou comentando, e traía consigo a necesidade de abrir os mercados dos produtos agrícolas a nivel mundial para as grandes empresas que cada vez estaban máis metidas e controlando todo o proceso desde o inicio da producción hasta a posta no mercado. Porque, bueno, así, de pasada comentar que neste momento hai 5 grandes empresas no mundo que controlan sementes, pesticidas, agrotóxicos, manipulación xenética e farmacia, e agora empezan tamén xa a controlar a distribución a través
das grandes áreas, das grandes superficies, non? Entón, bueno, todo eso levou-nos a buscar unha alternativa, unha proposta que realmente servira para os labregos e labregas de todo o mundo, porque nós chegamos á conclusión de que nós, entre nós mismos e nós mismas, non éramos competidores, que o que estaba en confrontación realmente e o que estaba en competencia eran os modos de producción. Era a agricultura industrial a que competía co modo de producción labrego tradicional ou co agroecoloxía, como que queiramos chamar, era o que realmente estaba en competencia, os modos de producción, que nós, entre nós, non éramos competidores e que, ademais, nós o que queríamos era que nos deixaran producir a alimentación que necesitan as nosas poboacións. De aí xurdiu como proposta que se lanzou publicamente no ano 96, nun cumio que houve da FAO en Roma, donde se abordaba a cuestión da alimentación e da fame, e xurdiu como proposta política a nivel mundial a cuestión da soberanía alimentaria. Lanzouse esa proposta, ademais, frente ás posicións oficiales dos gobernos que reclamaban a seguridade alimentaria para non ter fame no país. Entón, nós dixemos que había que ir moito máis alá, que a seguridade alimentaria non garantía que nós podíamos producir e crear riqueza nos nosos países, senón que o único que garantía era que houbera alimentos, pero non importaba nin donde, nin como se producían. Supoño que tedes oído falar en todo isto da seguridade alimentaria e da axuda alimentaria, de como os americanos están aproveitándose desta situación para meter nos países que teñen fame ou cando hai catástrofes os alimentos transxénicos, por exemplo, ou como están utilizando tamén esta cuestión da axuda alimentaria para desmantelar, en moitos casos, as economías agrarias locales. Non? Entón, a nós non nos valía como concepto a seguridade alimentaria e nós entendemos por seguridade alimentaria que un produto sea sano e que non produza problemas de saúde. Entón, lanzamos, como digo, como alternativa a soberanía alimentaria. Bueno, é como se concreta a soberanía alimentaria, porque decir soberanía alimentaria, pois, bueno, é así como moi abstracto, non? Bueno, para nós, a soberanía alimentaria é un dereito que ten que ter todo o pobo no mundo a decidir que política agraria e que política alimentaria quere para a súa ciudadanía. Outra cuestión que se recolle dentro do planteamento da soberanía alimentaria é que os labregos e labregas de cada país teñen o dereito a producir os alimentos para a súa ciudadanía. En terceiro lugar, dentro da soberanía alimentaria, é o compromiso de cada goberno, de cada país, de promover ou de poñer na mesa ou á disposición da súa ciudadanía unha alimentación sana, segura, de calidade e suficiente. E, claro, lóxicamente para eso é necesario un cambio en profundidade das políticas agrarias actuales. E dentro dese cambio hai que volver ao modo de producción labrego tradicional ou agroecoloxía ou como lle queiramos chamar, nós falamos sempre de agricultura labrega tradicional como unha cuestión básica. E dentro deste planteamento de producir alimentación para a nosa propia ciudadanía, pois a primeira cuestión política tamén que nós planteamos, a primeira proposta política que nós planteamos é que a producción ten que orientarse ao mercado interno. É que non podemos fomentar unha política agraria que xenere excedentes cos que as empresas van comercializar a baixo coste, destruindo as economías do mundo e ademais, con un coste moi forte, aparte de todo o que dixo Xando, que é o coste de producción do modelo actual que temos, que non me vou meter aí, do impacto ambiental e da insostenibilidade, que xa o dixo el, todo o que é o comercio internacional de alimentos, o despilfarro energético é impresionante. É impresionante. E se eu non teño cuantificación, pero seguramente haberá estudios que cuantifiquen o que supón, en términos económicos, o despilfarro energético do que costa levar pois unha leituga de Holanda para aquí, ou traer carne de Brasil para Galicia, como é o caso ahora mismo, ou levar, pois eu que sei, leite de Europa para a India,
En fin, o tráfico de alimentos é unha auténtica pasada porque é onde está a ganancia das grandes transnacionales e o coste e o despilfarro energético é unha auténtica barbaridade, non? Esa, polo tanto, sería unha, a parte do cambio do modo de producir tamén o novo forma que nos planteamos de comercio sería unha gran contribución á sustentabilidade, non? Bueno, o modo de producción labrego tradicional xa o comentei. E despois hai outro tema que estamos abordando tamén como proposta desde o concepto da soberanía alimentaria, que é o acceso aos recursos naturais. Cando falamos de recursos naturais, falamos das sementes. Hoxe hai problemas moi fortes en moitas partes do mundo, e aquí empezamos a telos de outra índole, pero van por ese camiño, para que os labregos e labregas poidamos guardar as nosas propias sementes, para que podamos intercambiálas, para que podamos reutilizálas. Hai leis moi estrictas que penalizan, por exemplo, que eu, na miña explotación, teña unha semente dun tomate, unha variedade local, está terminantemente prohibido que eu venda esa semente a outro veciño, ou que leve ao mercado a vender para alguén que me queira comprar. Hai unha serie de leis que protexen as empresas que se están apropiando destes recursos, non? Dentro deste tema está tamén os organismos genéticamente manipulados, o manipular genéticamente unha semente para meterlle unha característica determinada que as empresas patentan, porque hai unha lei que permite patentar seres vivos, e que ao final pois non se pode reproducir, inda que eu compre, se eu compro unha semente manipulada genéticamente, non a podo reproducir sin pagarlle o canon correspondiente á empresa, porque ela é a que ten a patente sobre esa semente. Con estas leis, que son, é un auténtico roubo do que son os recursos que os labregos e labregas mantuvemos, melloramos e fomos pasando de xeneración en xeneración, e é unha apropiación ao final de recursos básicos para a producción, e que bueno, a nós nos van impedir de poder producir, non? E este é un problema moi sentido na vía campesina e nas nosas organizacións, non? Comentarvos que a cuestión esta das sementes e da legislación das sementes de Irak, desde que gobernan os americanos en Irak, sacaron unha lei que prohíben a pobo iraquí, aos labregos e labregas iraquís, guardar as súas propias sementes. Teñen, se queren sementar, teñen que comprar a unhos señores que están autorizados polos americanos. Normalmente toda a semente americana manipulada xenéticamente, as persoas de Irak que se arrisquen a guardar semente propia para sementar ela mesma, enfrontanse con penas de sancións económicas e mesmo de cárcel, non? Así que mirade a importancia que ten a apropiación dos recursos naturales para este pequeno grupo de grandes empresas que queren controlarnos, non? O tema da auga é outro tema importantísimo. Dentro de todo o debate na Organización Mundial do Comercio está o privatizar a auga, o privatizar o recurso auga. E outra cuestión fundamental, e que aquí en Galicia nos afecta de cheo, é a cuestión da terra. Aquí, a pesar de vaciarse as aldeas, a pesar de que cada vez somos menos, temos un problema moi grande, a xente que estamos, que seguimos na actividade agraria, para ter terra disponible para traballar. E claro, se nos falta terra, o proceso de polución e o modo de... Bueno, desculpad, é un lapso. Desculpad, pensei que tiña sin voz, pero... Bueno, disculpadme, que isto da modernidade, xa como as pasadas ya en coherencia tamén nacemos. Bueno, a cuestión da terra. A cuestión da terra é algo para nós fundamental. Como decía, a pesar de estar saciando as aldeas, atopámonos con que non temos acceso á terra por dúas razóns fundamentales. Unha, a máis importante, é a forestación de terras agrarias. Nós estamos vivindo un proceso de unha política moi agresiva
deforestación de terras agrarias, existen unhas axudas europeas para forestar terras agrarias, non son axudas para forestar ningún outro espacio, senón para forestar terras agrarias, é que nos están levando a non haber en Galicia a ordenación do territorio, polo tanto, que é un dos poucos países da Unión Europea onde non hai, non estar organizado, non estar definido o que é suelo agrario, suelo urbano e suelo forestal, urbano urbanizable, pois atopámonos fundamentalmente co tema de suelo agrario e suelo forestal con que as terras agrarias están forestando. No entorno da Unión Europea, a superficie agraria útil, a superficie disponible para as producións agrarias e gandeiras está en torno ao 40% no país que menos ten. En Galicia, neste momento, estamos no 15%. En este momento, a Consellería de Medio Ambiente está preparando unha nova orden de forestación de terras agrarias para seguir incentivando a forestación de terras agrarias. Nós, lóxicamente, aí estamos en pé de guerra, porque se non hai terra, teremos unha agricultura dependente. E se non hai terra, por moito que queiramos e por moito debate que teñamos, non podemos dar o cambio cara a unha agricultura sustentable. Se non hai terra, vamos utilizar cada vez máis produtos químicos, cada vez máis piensos para alimentar os animales, porque non podemos, non temos donde producir. Outro tema importante aquí é que tamén se destruiu, non sei se me paso de tempo, piso, non? E que tamén se destruiu ca modernización é a cuestión dos mercados locales. Eu antes decía que dentro da proposta de soberanía alimentaria nós entendemos que a política agraria ten que enfocarse á produción para a alimentación da ciudadanía. Nese planteamento nos damos de moita importancia a que os labregos e labregas poidamos chegar cos nosos produtos aos mercados locales, aos mercados de proximidade. Hai unha política tamén moi agresiva, ca modernización, normas sanitarias, que non teñen nada que ver ni ca calidad ni ca sanidade dos produtos, pero que nos están sacando dos mercados dunha maneira tremenda, non? E, bueno, eu creo que así, basicamente, é un pouco a noción do que é a soberanía alimentaria, do que é a soberanía alimentaria aplicada ao noso país, e que duda cabe de que esta perda de soberanía alimentaria que estamos tendo neste país, pois estamos levando tamén a outro tema que é importante, que é a desertización do medio rural, a deslocalización de empresas. Aquí tradicionalmente pois había moitos matadeiros nas comarcas que daban os postos de traballo, había empresas de maior ou menor tamaño, lácteas e de produtos lácteos, que daban postos de traballo, que ademais nós podíamos acceder a eses produtos do país, e todo iso pois coa modernización, coa industrialización do proceso de produción foi desaparecendo e, bueno, é un peaxe moi caro que estamos pagando en Galicia e que, bueno, nos esperamos que crear ou chegar a ter as alianzas suficientes co conxunto da ciudadanía para empezar a reflexionar, empezar a ser conscientes cada día e tamén coherentes co que facemos, porque moitas veces, a parte dos combates que podamos dar desde o campo sindical, desde o campo político no que nos movemos, o noso día a día, as nosas decisións á hora de consumir, pois tamén son moi importantes, igual que a decisión nosa dos labregos e labregas á hora de producir tamén son importantes. Entón, case o deixo aí, e, bueno, despois pois podemos falar do que os pareza mellor. Vamos a darvos a palabra a vos para que podáis plantear cualquier cuestión que os parezca de interés en relación con estos dos temas, que en realidad son a cara a súa necesita estar no mismo tema. Bueno, para que vos vayan desanimando, antes de entrar comentábamos Lidia Maiseu unha cuestión que eu creo que de algún xeito a todos nos pode ter certo interés, que é a posibilidade de creación de redes de distribución entre consumidores de produtos de orixe máis ou menos
natural, non? E que algún xa, en alguma medida, vamos practicando cando compramos o aceite ou cando compramos, incluso, mercamos a carne directamente ao produtor. Me gustaría, se poder falar un poquinho disto, para que alguén se anime e tal. Sí, bueno, eu, a opinión, creo que é moi positivo o establecemento deste tipo de redes, pero, bueno, a mí me gustaría aclarar un tema. A diferenciación entre o que é a agricultura ecolóxica do que é outro tipo de producción, a agricultura tradicional, non? A agricultura tradicional ten moito valor, pero ten prácticas que desde un punto de vista ecolóxico pois serían criticables. Para seguir falando da miña vida, lembro que cando sementábamos patacas, enterrábamos o esterco. Iso é unha mala práctica. Entonces, pois este tipo de agriculturas, as tradicionais, poden ter algún sesgo que non as faga absolutamente ecolóxicas, non? Entonces, pois a mí me gustaría marcar primeiro ese sesgo e esa diferenciación e que non é bon, baixo meu punto de vista, identificar a agricultura tradicional con a agricultura ecolóxica. A agricultura ecolóxica non, o agroecoloxía, beben as fontes da agricultura tradicional, pero non é unha agricultura, ni unha, ten unhas formas de agricultura decimonónica, é unha agricultura de futuro e con técnicas que actualizadas, non? O que pasa que valora e dá, digamos, todo o seu valor ás prácticas tradicionais que de verdad pois teñen un valor e que poden ser, digamos, actualizadas e utilizadas no momento actual, non? E unha das prácticas e unha das tendencias que hai na agroecoloxía é fomentar eses mercados locais, non? E ese intercambio cercano das producións, non? Falaba Lidia tamén de o custo enerxético enorme que supón traer un producto de moi lonxano, non? Eso, pois hai, onte mismo, preparando isto, pois estaba vendo a televisión e vi un anuncio de plátano de Canarias. E falaba ese anuncio de plátano de Canarias de energía sana e doada. Bueno, pois resulta que hai pouco estuvemos en Canarias e eu tuve unha oportunidade de participar nun foro que había lá sobre plátanos e na miña cuestión, que era auga, pois fixeron un estudio do que custaba producir energéticamente un kilo de plátanos, non? E entonces facendo ese estudio energético, ese ratio do que eu facía referencia na miña intervención, pois resulta que para as condicións medias de Canarias, non digo para a xeneralidade, hai sitios en donde a auga se obtén moi doadamente e en outras en que hai que ir a centos de metros para extraela. Bueno, pois para as condicións medias, pois resulta que o custo energético de poñer a auga na superficie do pozo xera moito máis que o que se podía obter por a produción de plátanos, non? Entonces, esas ratios eran absolutamente negativos, non? Entonces, non saíndome da pregunta e con ánimos de ser escueto como prometín, pois evidentemente a cuestión de traballar na cercanía, reciclar e reincorporar os residuos que producimos na nosa propia finca, as nosas producións, pois todos os refugallos, volvelos a introducir no sistema, son chaves para a agricultura ecolóxica, porque non dispoñemos de outro medio de fertilidade, non? Entonces, o reciclase de nutrientes, pois hai que incorporarlo. Simplemente o que comemos, pois eu que sei, dunha alcachofa, é unha pequena parte, todo o demais pode ir ao composteiro e volver a reintroducirlo na terra. Con unha práctica dunha agricultura que producimos aquí e vendemos en un antípoda, en Nova Zelanda, pois desde logo eso non o podemos conseguir, non? Entonces, nese sentido, a, digamos, o fomento da venta local, pois axuda tamén nese camino. Bueno, eu así, como comentábamos antes de entrar, non? Bueno, dúas cosas. En primeiro lugar, bueno, nós, lógicamente, no sindicato, non temos, dentro das propostas que facemos propostas para o que é a agricultura labrega tradicional, como nós chamamos a agricultura labrega, lóxicamente para nós eso non está reñido con que avanza a agroecoloxía, con que avancen distintos métodos de producción ecolóxica, ao contrario, non? Pasa que nós non temos nin posicionado por cal ten que ser o método de implantación no futuro, non? Simplemente que eso que é un pouco volver á agricultura labrega
como contraposición ao avance e a industrialización do proceso de producción na agricultura, non? Bueno, unha vez dito isto, e para iso nós entendemos que hai que poñer en marcha políticas agrarias que teñen que potenciar este tipo de cousas, non? E, dito isto, pois comentar en canto a redes, non? Que nós tamén temos claro que para hoxe na situación actual, non? Para que sobrevivan as pequenas explotacións labregas que quedan no país, pois é necesario articular algún tipo de redes alternativas de distribución. Nós estamos normalmente, as nosas explotacións están normalmente fora dos circuitos de distribución convencional, porque ainda que a verdade que lle podemos vender os produtos ao final, pois o que nos pagan pois é nada, é prácticamente o mismo, entón acabamos pois modernizándonos e aumentando e chegando pois a esa agricultura industrializada, se non quedamos polo camiño ou se non pois intentando ver que vías buscamos, non? Entonces, bueno, dentro disto pois hai vías que houve sempre neste país, que era o acceso directo ás plazas de abastos, aos mercados locales, que nos é moi difícil de chegar, porque agora mesmo a concepción que se ten na xestión das plazas non é pensando no labrego ou na labrega que pode ir vender ali, sino que é máis ben en base pois a xente que ten postos estables nas plazas. Entón, aí hai unha dificultad, e aparte deso, de que a xestión este pensada non en nós, tamén hai problemas de normativas que nos impiden pois levar produtos, por exemplo, podo estar pensando nun polo ou en carnes, porque, bueno, ten que pasar unha serie de requisitos ou de cumplir unha serie de normativas que nos impiden estar ali, pero que iso non lle dá maior calidad á carne, non? Que toda a carne de polo industrial que se vende pasa todas esas normativas e, sin embargo, que está chea de pienso con antibióticos e de outras cousas, non? Entón, por iso nos obriga a buscar outras vías. Entón, dentro desas vías, en Europa, aquí al menos, pero alguna experiencia hai unha cooperativa en Vigo que se chama Árbore de Consumo Ecolóxico e Responsable, máis ben de consumo responsable. Bueno, non sei moi ben como se definen, pero ecolóxico e responsable, porque non só debaten sobre consumir produtos ecolóxicos, senón que tamén debaten de que ese produto sea producido con baixos criterios sociales correctos. Por exemplo, eles debaten moito de traer un produto de moi longas distancias polo tema do despilfarro energético, pero tamén porque queren saber si nesa plantación, por moi ecolóxica que sea, se empleou mal de obra inmigrante a baixo coste, é dicir, sin garantías logo laborales, cousas dese tipo que están debatindo. Están xa nun nivel de debate pois bastante máis alá do que é comer produtos pois con máis ou menos calidade, non? Pero despois, por exemplo, Francia, que é unha experiencia que coñezo bastante, manténse, e mesmo no País Vasco, manténse moito o acceso dos labregos de forma directa aos mercados locales, e logo hai outro tipo de experiencias, como poden ser asociacións formales ou informales, que contactan con produtores e produtoras e, de alguna maneira, pois planifican o que pode ser o consumo da semana e as explotacións, en base a ese grupo de xente que vai a consumir, pois tamén planifican a súa producción, non? Hai outras formas tamén que se poden explorar e que se poden poñer en marcha, que tamén, bueno, pois está, ten tamén unha certa importancia, que son as cestas, que é un mecanismo que consiste en que, bueno, pois establecer contactos entre con produtores e produtoras, e o compromiso por de consumir ou de comprar unha cesta semanal variada de produtos de época, pois de X cantidad, non? Dependendo pois do tamaño da familia, non? Entón aí pois hai moitas experiencias que se están poñendo en marcha. En Francia están as agrupando e estánse convertindo nunha verdadeira rede alternativa de distribución para, bueno, para poñer, para consumir este tipo de produtos.
e incluso cando falamos de agricultura labrega tradicional e dentro deste tipo de experiencias, pois hai un compromiso por parte dos productores e productoras de producir dunha maneira determinada de acordo cos criterios do grupo de consumidores e consumidoras, non? Entón, bueno, era un pouco, non sei se respondín a pregunta, pero un pouco é eso, non? Que está... Espera que che pase o micro. A agricultura ecolóxica pode se conseguir un rendemento tan alto como a agricultura que levamos hoxendía, posto que coa agricultura ecolóxica ten que utilizarse os compost, non se pode utilizar a maquinaria o trator, a maquinaria que pois que non é ecolóxica, e ademais tamén quería a ver que pensades que esta agricultura se a facemos desa modo non competiríamos con demais países e outros países meterían nos produtos non os nosos fabricados con outro tipo de medios máis lentos que os de outros países. Bueno, intento respostar. Eu non sei, podesme responder tú a min tamén, se a túa preocupación é se con ese tipo de agricultura, unha agricultura sostible, seremos capaces de alimentar a poboación mundial. Podería ser unha pregunta, non? Eu che devolvería a pelota e che diría existe problema da fame no mundo ou existe a convicción de facernos creer que existe? Actualmente, case unha cuarta parte ou máis do peixe que se pesca e moitos dos cereais que se sementan están sendo utilizados para fabricar pienso para gando. Se os tomáramos directamente, pois a nosa transformación directa desos graos dese peixe pois supliría moitos dos problemas que temos de fame no mundo. Outra das causas que se dicen que é unha agricultura decimonónica, trasnochada, non é verdad? Evidentemente, pois o millor non pode competir nun momento dado con a agricultura convencional, pero falábamos cando expuxen o tema de se esa agricultura convencional, esa agricultura química e que utiliza produtos químicos de síntesis, pesticidas e todo o arsenal que pon a disposición a agricultura moderna pode ser perdurable no tempo. Aos feitos é que non, se alcanza unha campá de, digamos, de producción, pero despois empezar a minguar as producións se non proñemos máis pesticidas, máis abonos. Por que? Porque os solos se nos quedan sin materia orgánica, os depredadores, os parásitos comenzan a ter resistencias. Entonces, pois, sí, é probable que, e non é de todo certo, hai producións que teñen en ecolóxico un nivel comparable ao que sea inconvencional. E a segunda parte da pregunta é que, bueno, que poñer en valor e unha agricultura e unha alimentación sana, pois eu creo que é o que nos toca, non? Eu, antes parece que entabábamos un debate se a agricultura tradicional labrega ou agroecoloxía, non? Eu rematei a miña intervención con unha reflexión de vello que asumo absolutamente, non? O que hai que facer é a agricultura, e punto, non? Unha agricultura que nos permita pois vivir dela, alimentarnos e que, aparte de ser competitiva, pois permita o agricultor sentirse satisfeito do que fai. Conto, eu son moi dado a contar anécdotas. Un clásico de agriculturas alternativas que é un japonés que se chama Masanobu Fukuoka, pois contaba unha anécdota de uns labregos en Japón que se queixaba de que a agricultura moderna non lles daba tempo para pararse nos cruceiros e parolar, igual que poden falar os nosos labregos e para ir a facer unha oración, un haiku nos seus templos, non? E se queixaba de que os agricultores tradicionales si tiñan ese tempo, non? Eu reivindico eso, non? Ese tempo de reflexión e de amor á terra e de saber o que se fai. Outra anécdota, non? Hoxe vas polo campo e non digo que seña normal, pero preguntas
Oye, que paxaro este, que se din un paxaro, non? Perdimos xa, xa non so coñecemos nin o paporrullo, nin a bubela, nin... Eso está se perdendo, non? Entón, todo isto que hai que conservar, aparte de sacar unha rentabilidade económica, que é indiscutible, non? Pero o que se trata era de harmonizar aquilo que falábamos de a componente social, ambiental e económica. Non sei se se satisfixo. Lidia, quería tamén comentar algo. A ver, eu en relación á cuestión da competitividade, non? Porque é un tema co que nos están machacando e, sobre todo, é un tema con que, bueno, as personas que temos a profesión labrega, pois, se nos está machacando todos os días, non? Bueno, eu, o primeiro tema que hai que reflexionar é que a agricultura convencional, o modo de producción convencional ou industrial, digamos chamar, ese que temos agora como, bueno, como norte, non é competitivo, non é en absoluto competitivo. Esas explotacións que usan o modo de producción industrial, grandes explotacións, son competitivas en precio por dúas razóns. A primeira, porque acaparan unha cantidade impresionante de axudas públicas. O 5% dos titulares de explotación na Unión Europea reciben o 55% dos fondos da política agraria europea. Ese é o primeiro secreto da competitividade. O segundo secreto da competitividade é que o precio deses produtos que se xeneran ca agricultura actual, co modo de producción industrial, non incluye os costes sociales, o que se chaman externalidades. Non se ten en conta para nada os problemas de contaminación dos suelos, os problemas de contaminación das augas. Eso non se incluye no coste do produto final. Nin se ten en conta para nada a cuestión o que gastamos en sanidade como consecuencia deses alimentos. Hai unha publicación dun biólogo molecular francés que foi director xeral do Centro de Investigacións Científicas de Francia, que di que a primeira causa de morte dos ciudadanos e ciudadanas franceses entre 35 e 70 anos é o cancro. Pero é o cancro debido a problemas de alimentación, do tipo de alimentación que comemos, e a problemas de contaminación, de contaminación química. A agricultura actual ten unha parte de responsabilidade impresionante na xa no que comemos, lógicamente, non? Para a contaminación química tamén, porque se están fabricando continuamente produtos que son contaminantes, e no propio proceso de fabricación deses produtos son contaminantes. Polo tanto, a agricultura actual non é competitiva. E en segundo lugar, a pregunta que facías moi ben planteada desde o meu punto de vista, que é se podíamos ser invadidos por produtos de fora, non? Bueno, nós tamén, dentro da proposta de soberanía alimentaria, que creo que non nos dixen antes, reivindicamos o dereito dos países a proteger as fronteiras de produtos que veñan de fora con costes de producción, que, bueno, con precios, perdón, que destruyan as producións locales. Eu queria facer dúas preguntas sencillas de todo, pero en base a unha afirmación que dixo a Lidia, que está prohibido vender as sementes. Eu que son consciente de que están, hai cantidad de prohibicións, pero esa tampouco sabía. Entón, queria facer unha pequena reflexión, quizá desde neno. Eu, cando era neno, pois, na miña parroquia onde vivía, tocabas unha corneta, un corno deses marinos, e os campos e os montes enchíanse de ovellas. De repente apareceu a prohibición do pastoreo. Pastoreo, porque empezou a repoblación forestal, primeiro dos pinos. Esa medida, o que fixo foi desaparecer os rebaños das parroquias, do rural, e foi para a agricultura, pois un pau moi grande. Eso continuou, despois, coa repoblación dos eucaliptos. Unha das preguntas é se hai un favoritismo hacia monopolios
machacando a agricultura, por ejemplo, en beneficio de la silvicultura, para beneficiar a ciertas empresas. Después de esto, también vimos como o sector do viño, os que tiñamos un bar ou tiñamos algo, vendíamos as cosechas nosas, comprábamos os robregos, apareceu a prohibición de vender os viños. Podías vender o teu no bar, pero ademais tiñas que ter pois botellas de marca, tiñas que ter un estado de botellas, porque entonces outro sector que se machacou, que se fastidiou. Máis prohibicións, a prohibición do leite. Dicían que por motivos sanitarios había que levar os leitas centrales. Eso fixo desaparecer tamén outro sector moi importante da agricultura, sobre todo a nivel pequeno. Eso que fixo foi canalizar tamén hacia certos monopolios. O sector do viño, se nos fijamos hoxe, miramos en man de quen está. Se fazemos un análise pequeno, os labregos quedaron sin un sector económico moi importante, que era do que vivían casi todos. O sector de viño, hoxe en día, están máis de 4 e ademais as subvencións enormes que teñen para montar bodegas, para montar plantacións, para todas esas... Esas son as dúas preguntas que quería facer. Se hai unha desviación ou un favoritismo hacia certos monopolios, como son o da madeira, e a outra calera era se é posible a agricultura tradicional con tanta prohibición. Porque hoxe en día hasta está prohibido, os que somos pescadores, non pescadores profesionales, sino aficionados, temos prohibido hasta coller miñocas por lei. No mar. Bueno, eu creo que está claro que as políticas agrarias actuales e todas as normativas que se desenvolven son para expulsarnos as pequenas explotacións, as medianas explotacións, en definitiva, a que practicamos a agricultura, ou queremos practicar a agricultura labrega, son para sacarnos do medio. Eso é evidente. E eso aí, bueno, totalmente. E en canto ao favoritismo, non? De, bueno, eu en Galicia, se analizamos a situación do forestal, eu creo que se ve moi claro o que estás comentando ti, non? Como, bueno, primeiro, arder os frutos dos montes ou as zonas do monte onde tiña que haber árboles arderon permanentemente, hasta que se aburriron e que non se pudo volver plantar porque era arder, volver a arder, volver a arder. Si facedes un análisis examinando que pasa ahora neses montes que ardían permanentemente, están totalmente cheos de tarabelos deses que están dando gran cantidad de enerxía eólica para as eléctricas, para comerciar con ela. Entón, temos os curutos dos montes entregados ás eléctricas. Ainda pasei outro día polo faro, e o faro está totalmente cruzado. Están poñendo ali un parque, que aquilo é unha auténtica pasada, hasta de impacto visual. Non? Bueno, pero o que dice o faro, dice todos os montes que arderon permanentemente, están cheos, de aparatos deses. As terras agrícolas estánse forestando, co cal hai uns intereses de goberno moi claros para que este país a agricultura desapareza porque está quitando a terra. O monte entregaronllo as empresas de, bueno, que están comerciando ca enerxía eólica. Ya as terras estánse entregando tamén a quen comercia co forestal, e sobre todo eucaliptos, porque máis é o que se está poñendo eucalipto ou pinos, onde hai sitios no interior, poñense pinos de crecemento rápido. E nas zonas máis con un clima máis suave, ponse eucalipto. E iso que agora xa conseguiron eucaliptos resistentes á xeada, ya lá no Marco de Álvarez, que é unha montaña para arriba de Lugo, que non conocáis, tamén xa hai eucaliptos. Entonces é evidente a reflexión que fixeches, bueno, eu comparto totalmente, totalmente, e dos produtos prohibidos ao gardente, bueno, podíamos seguir, non? Sí. Con respecto a agricultura tradicional, en línea con un pouco co que dixo aquí, toda esta desaparición de pois, 4 vacas nunha casa, 3 non, 5 na outra, todo o que conleva todo eso nas
actividades familiares, todo desapareceu, non é debido, non pode ser debido en parte, a unha mala negociación ou directriz de cando foi a inclusión na comunidade europea. Ah, a ver, está pensando. Vamos a ver, está claro que a inclusión, a negociación que se fixo para entrar na Comunidade Económica Europea foi tremendamente negativa para a agricultura e a gandeiría en Galicia, non? Pero se analizamos un pouco o que pasa no noso no contexto europeo, incluso a desaparición das pequenas explotacións vai moito máis alá, é unha cuestión da propia política agraria que se está aplicando, Non é, porque non é un fenómeno exclusivo de Galicia. Desaparecen cada minuto na Unión Europea unha explotación. Cada minuto desaparece unha explotación agraria, O tempo que levamos aquí, imaginade as explotacións agrarias pequenas, medianas, que desaparecen. E además o pequeno nunca ten límite, porque o coxa é mediano, mañá é pequeno. E o coxa é grande, mañá é mediano, pasado mañá é pequeno. Entón, é unha consecuencia directa da política agraria neoliberal que se está levando aquí, que é a mesma que se practica na Unión Europea, e que desde logo aquí salimos tamén máis perxudicados, porque a hora das cuotas de produción e todo eso, fixos unha negociación nun momento no que nós non estábamos aínda coas producións desenvolvidas. Pero, aínda que tuveramos a nosa producción totalmente desenvolvida, o fenómeno de desaparición da pequena explotación con esta política íbase a seguir dando. Íbase a seguir dando porque se está dando en toda Europa. Entón, aquí, a cuestión é un cambio profundo da política agraria. E que ten moito que ver co que nós queiramos como alimentación, Por eso eu empecé dicindo que aquí ou hai implicación social ou non hai nada que facer. E a implicación social, desde o meu punto de vista, ten que ser a tres niveles, ao mellor. Un, no que pode ser a loita desde pois, as asociacións, sindicatos, partidos políticos aos que pertenecemos, non? Dous, desde o que pode ser a práctica habitual. E tres, desde o cuestionamento social do modelo propio da agricultura, porque dádevos conta que para un labrego ou unha labrega cambiar a nivel individual é moi difícil, porque o que se valora socialmente é o moderno. E o moderno é ter grandes explotacións, grandes naves, moitos tractores e non sei cantas cousas máis. Entón, aí a consideración social que se teña do modo de producir tamén é moi importante. E, claro, eso tamén se reflexa na práctica, se nós nos cuestionamos que consumimos e queremos buscar outro tipo de cousas, eso logo tamén repercute, non? E tamén axuda a avanzar na conquista de novas políticas. Sí. Eu quixera engadir algún apunte máis. Hasta ahora foi casi ideolóxico que tiñamos unha poboación, excesiva poboación agraria, e que para sermos competitivos tiña que quedar do orden de 4, 5, 6%, non? Tan boa foi esa política que agora estamos preocupados e pensando en subvencionar en que volva a xente o agro, non? En 15 ou 20 anos. Sin embargo, quixera pois, falar de esa pequena casa que tiña 4 ou 5 vacas e dese minifundio, non? Por certo, hai compañeros de Santiago, da Universidade de Santiago, que están elaborando unha teoría novedosa acerca do minifundio sostible, non? E a agroecoloxía un pouco recolle ese reto tamén, porque certas aspectos da pequena finca, non tan parcelada como a de agora, eran interesantes, non? No sentido de manter seres onde se refuxaron depredadores, a ausencia ou os policultivos, que son un rasgo importante para, digamos, a manter a biodiversidade e obter unhas producións sostibles, no sentido de que tamén se falla unha, pois tes outras alternativas. Todos esos rasgos que tiña a agricultura tradicional, que foron borrados dun plumazo porque non casaban co que era unha agricultura vendida a que un tractor, un gran tractor, unha gran maquinaria, tiña que facer a labor en pouco tempo, pois non casaba con unha finca pequena, pois foi sacrificada moitas cousas que hai que recuperar porque tiñan a súa validez e son absolutamente
trascendentes para practicar un xeito de agricultura viable, non? E todo o sacrificamos a que un tractor pois puidera entrar cómodamente na finca, que unha mata de tomates fora baneada e caeran todos un tempo en detrimento do sabor, falábamos con Lidia antes de entrar, pois bueno, sacrificouse moitas cousas a ese xeito de agricultura, non? O esforzo está por recoller eso, se non está perdido irremisiblemente, e poñelo o día, no século XXI, non facer a agricultura do século XIX, pero sí con esos valores facer a agricultura hoxendía, cos hai e moitos e moitos. Gracias. Mira, yo a ti quería preguntarte una cosa porque soy absolutamente sorprendida. Y dijiste algo así como que no se podía usar en la agricultura ecológica el estiércol. No, no, absolutamente. Lo interpreté yo mal. Es a base de la fertilidad. ¿No? Por eso, porque nos volvemos los locos no, para buscar estiércol. No, yo falei de cabalo, no, no, falei de patacas que dicen que unha práctica habitual, polo menos na miña casa, era enterrar o esterco fondo, e eso non é bon porque ese esterco non o completei, necesita digamos degradarse con un ambiente aerobio, que haya oxígeno. Si se enterra, pues non hai oxígeno, e entonces pues eso causa quebrantos de nascencia incluso, bueno, ¿no? Era ese sentido, pero o estórico é a base da fertilidade, claro, ¿no? Claro. A materia orgánica. Bueno, mira, entón eu quería con Lidia, bueno, contigo tamén, pero iso que fala desde que a terra de labor queren convertirla en eucalital, vamos a ver, iso ten que ser sobre a base do permiso do dono da terra, ¿no? Bueno, é sobre a promesa de que esas terras van a vender os eucaliptos como se foran brillantes, non? Pero resulta que, eu supoño que unha labor do sindicato podría ser moi interesante informar a esta xente, non? O eucalipto aquí comenzouse a colocar dicindo que se iba a pagar 8.000 pesetas o metro cúbico. Despois comezouse a pagar a 3.000 pesetas o metro cúbico. E hoxe xa casi non o compran, porque entra do cono sur de Sudamérica a 1.500 pesetas o metro cúbico. Entón, eu penso que se enganaron bastante a nosos labregos, o mellor había que empezar a decir de onde planta outra cousa, inda que che paguen, porque a min me dixeron que tamén están subvencionando as cerdeiras, os nogales, pois por que non lle propoñemos a xente que faga cerdeiras e nogales en vez de facer eucalipto? E despois, outra cousinha que se me ocurría. Eu, por exemplo, son moi... que si digo eso, parece que son unha tola. Pero nas compras quero ser moi nacionalista, non é que pretenda autarquía, pero eu vou ao supermercado e quero manzanas galegas. Bueno, pois non hai máis que manzana bélgica, manzana de alemana, manzana portuguesa, manzana italiana e manzana francesa. E donde está a galega? E ya todo o máis española, e aparece unha de Lérida por allá. Todo o máis aparece unha de Lérida. Oiga, que eu quero manzana galega. Ah, pois sinto moito, pois non levo manzana. Entón, eu penso que se ao mellor entre todos nos cuestionáramos usar as cousas de Galicia, en vez de empezar a admirar a outra porque é máis coloradinha e porque din que vende un sitio mellor, pois ao mellor tamén cambiamos algo, non? Xa que non podemos facer, non podemos subir contigo no carro, como ti intentei subir un día que ibas por Santiago. Pero bueno, eso é unha broma. Gracias. Gracias. Bueno, brevemente, a cuestión da plantación de terras, mira, un labrego ou unha labrega que está en activo non planta a terra agraria, porque necesita para producir, entón planta no monte. Esa é a primeira cuestión, aí habría un debate sobre que plantamos, non? Segunda cuestión, quen planta? Lógicamente, quen está plantando é quen abandona a actividade agraria. Entón, é moi difícil se non hai unha política que para ofrecer algo que unha persona, como cambias tú o chip dunha persona que dice, bueno, pois teño aí un eucalipto ou que sea, e teño algo. O problema de fondo, para nós, antes xa de que é o que se planta, é a plantación de terras agrarias, a forestación das terras agrarias. Efectivamente, se planta con eucaliptos ou outras especies de crecimento rápido, é moito peor. Entón, aí fai falta unha política moi, moi dura, e da mesma maneira que unha persona non pode chantar unha casa donde, en calquer sitio, porque hai uns planes
de urbanismo, pois ten que haber unha ordenación do territorio. E iso existe en moitísimos países, aquí non. A segunda cuestión, a das mazás galegas. Efectivamente, eu antes dixen que hai un problema moi grande de distribución. Neste país hai laranxas, pero as laranxas deste país non chegan ao mercado. Pódense conseguir por outras vías de distribución, o que falábamos antes. As mazás daqui, moitas acaban pudrindo debaixo do mazaeiro, están sin, nin se recollen siquiera, porque as que se compran veñen unhas industrias de Asturias ou non sei de onde que pagan 4 pesetas para a sidra, non? E estánse perdendo. Entón, claro, aí está un pouco o tema da distribución, non? Como buscamos alternativas a isto, non? Sí, bueno, abundou no Lidia, pero eu abundo ainda máis. Eu creo que a chave é a ordenación do territorio. As capacidades dun territorio, e falando de clases agrolóxicas, non son eternas nin inmensas, non? Hai solos moi aptos para producir hortícolas e verduras, e de aí vai habendo unha degradación e só queda un tipo de solo que só pode producir pois algunha arboreda ou simplemente que non sea improductivo, non? Esmagar esos solos, e vou a referirme á miña cidade de Lugo ou en calquera cidade, non? Nun plan xeral de ordenación, moitas veces as periferias e valgadas dun enorme valor agrolóxico son sacrificadas e enterradas baixo toneladas de formigón. Se vamos por calquera vila, por calquera estrada, vemos eso mesmo, non? Os solos de enorme valor debían estar preservados, non? E os que teñen unha actitud productiva moi grande, pois non se está facendo, non? Entonces eu creo que a resposta pasa por ordenación do territorio, e na cuestión das mazás, sin ser patriótico, é unha cuestión de sostenibilidade, non? Debemos comer e pechar, intentar pechar os ciclos, pois canto máis preto, mellor, non? Eso tampouco, sino o mellor unha renuncia de comer algo exótico alguna vez, non? Pero na medida do posible debes intentar pechar os ciclos e comer, que xa abundou tamén Lidia, produtos de estación, non? Non podemos pedir ameixas en decembro, porque se pedimos ameixas en decembro, pois as consecuencias son que aí hai moita enerxía, moito gasto e moita transporte da antípoda que é onde se está andando, non? Bueno, pois eu, para rematar esta xornada, quería agradecer de nombre de todos os presentes, a Alba Castelao, a Lidia e a Xan, esta charla ilustrativa que nos deron, e quixera rematar con unha frase dun político galego que non vou a citar para que naide se dé tampouco por aludido, que decía, referindose aos sectores productivos de Galicia, decía: cando somos competitivos din que estamos sobredimensionados, e cando non somos competitivos din que estamos subdesenvolvidos. Co cual, ao final, acabanse pechando todos os sectores, como a leite, os asteleiros, o gando, etc. E pechamos o país. Bueno, moitas gracias a vos.